Al menos más apaisón con estas cosas, bueno, mal, disculpa. Quería que durase 45 minutos, pues evidente que rompí todos os límites. Ben, temos aquí o faxín, entón, alguén que teña dúbidas, que considere que o galego e o portugués son linguas distintas, que non teñen nada a ver entre sí, etcétera, que é o pensamento que sempre se escuita no bar, cando algún de nós comenta pois as inquedanzas que temos, porque non, non pode ser, que non, que non, que non, agora tendes unha oportunidade moi boa de, pois, de manifestarlo, de dicer por que considerades que non é a mesma lingua, etcétera. E preguntade, mira, se me dá unha dúbida, por que cosa? Eu quixera ver o vídeo de propaganda dese de Extremadura. Tiña ganas de... para saber como propoñen o ensino de portugués en Extremadura. Si se pode, claro. Cuando me planteé estudiar otra lengua extranjera, además del inglés, todavía iba al instituto. Estuve dándole vueltas y al final empecé con el portugués. Cuando comencé a trabajar en Valencia, reparé que el portugués iba a ser muy útil, porque tenemos muchos clientes portugueses. Después monté mi propio negocio y procuré empregados que pudiesen atender en portugués. Fue un suceso. Esta es la puerta de mi segunda loja. Aprende portugués. Te abrirá muchas puertas. Isto é interesante porque o anuncio é un falo castellano. Eu vou ir ao instituto, tomar unha papa. Despois fala unha mestura de galego portugués. De portugués español, que é galego. Tal cual. A segunda é galego. E despois acaba falando portugués de Portugal. Este é unha cosa interesante. A primeira é que se isto fose feito na Galiza, este vídeo ten tres partes. Comeza falando español, mestura, das dúas, portugués. Se fose feito aquí, o paso primeiro non existía. Non se me estou a explicar. Non seguida. Cando ia ao instituto, pensei que portugués era un instituto interesante. Depois, un de mi primeira loja. Sería só dúas partes. E a nosa vantaxe. Somos uns cracks. Saltamos un paso. E o segundo ponto interesante é todo o que aparece no final. Todas as entidades que ponen aquí son. A xunta das tecnologías. É o poder político. Aquí o poder político fai todo o contrario. Escobre o portugués. Escobre. E dinos que o rodeo non vai para nada. E ali, mostro. Pá, portugués, portugués. Esta é a pena, vosotros. O tema das televisións non había avanzado algo xa para que conseguir que se vise unha... Técnicamente podes facer, é unha cuestión política. É política. Se a xunta non quere, non se fai. Por que temos tanta variedade no noso idioma entre comarcas? Quero dicir... Porque temos moitísima variedade. Iso non é mal. Non, no noso idioma galego temos moitísima variedade. Iso é porque nunca houve trópaga. Os castellanos levan xa moito tempo con a lingua estándar. Entón, os rapaces chegan á escola, por exemplo, en Andalucía, chegan á escola falando con Seseo, por exemplo, Paz, igual de Paz, Paz. Chegan á escola e o profesor dice que ten que ser Paz. E levan xa 100 anos facendo iso. Na Galiza iso non aconteceu até pouco. Entón, cada un fala a súa maneira. Non sei se me estou a explicar. En español levan 100 anos dicéndolle aos rapaces como hai que falar. E na Galiza iso non sucede. Eu creo máis é como escribir, porque a hora de falar tamén sigue falando... Cando non se entende nada, non? Pero, a ver, por exemplo, na zona de... A ver, na zona da costa, vivían por aí falando unha maneira distinta, non se entende. E cada vez tampouco non entendes o que te dice. Dentro do noso idioma hai unha variedade tremenda, dentro do galego. Dentro do galego hai moitísima variedade. Pero, a mí, non se me parece malo. Non, non, non me refiero a eso, a ver. Porque non hai variedade... A ver, no castelán é castelán. E o catalán é catalán. O catalán ten moitas palabras galegas, non? Ten, sí, moitas palabras. Pero son catalanes. Sí. O castelán tamén hai variedades. Teñen un valor así, bueno, teñen un valor así. Ustedes sobre a televisión castellana, sobre... Pero si viaxa, se vai de Burgos a Soria, de Soria a Albacete, de Albacete a Granada, verá a variedade, non? Non, pero a ver, pero... Na pronuncia, polo menos, sí, que se nota moito. En las palabras que utilizan también. Sí, pero sí que se está más normalizado, pero también existe diferencia, porque eso existe en todos los sitios del mundo. Las variedades. Es un fenómeno natural. A ver, los idiomas vernáculos al final van a acabar con ellos. Porque no sé, en Francia o Inglaterra o por ahí, si tienen. A ver, ¿cómo tiene un problema que no son o no? Francia es un modelo de España. En Francia prácticamente eso se fala francés. Nada máis, sobre todo... Está moi mal. Para saber se unha lingua ten futuro,
só tendes que facer unha cousa, ide a un parque infantil. Sí, claro, aí é onde se ve. Sí, a programación infantil está... Pero entón xa sabes chorando, tú lo dirás. Xa sabes chorando, non xa non volto xa con Vamos a ver onde estamos. Tamén penso que non é bon enganarse. Vamos a ver onde estamos. As cousas non están ben, iso é certo. Mas temos que pensar, como podemos facer que estes a mellor? A mí non me entristece ir ao centro da Coruña, ao parque infantil, e ver que unha nai nun pai castelán falante, que fala castelán o seu fillo. Eso podo topar como natural. O que me entristece é vir a un parque de aquí de Arteixo, que o pai e a nai están falando en galego entre eles, e que se dirixen ao fillo en castelán. Iso sí que é, vamos, terrible. Pois é un idioma novo que aprende con a paz, porque entre castelán e galego pois habrá un idioma novo, intermedio. Non sei se non existe, porque este é que aquí o nos idioma en algún parque, aquí en Arteixo, xa se está convertindo nun terceiro idioma, porque está o español, logo o árabe. Sí, bueno, a mí o árabe non máis me preocupa. Non, pero a ver... A mi parece-me moi ben e moi xusto que queren manter o seu idioma a xente que vende lá, e que me parece totalmente xusto que queren manter, eh? A mi non me parece mal ningún que unha nai árabe lle fale en árabe. Non, eu quero dicir todo isto. Eu quero dicir todo isto, é o futuro que ten o noso idioma. Si, pero bueno, a fin de contas, iso pode ser enriquecedor para nós, pero o outro non, estamos un pouco cedo. A ver, a globalización está comando. Na Mariña Burguesa, ao menos como se fala o chamarro, hai pícaros e pícaras. Do outro lado, nenas e nenas. Noutra zona, meniños e meniñas. De cal tres é o guardar o galego? Espera, espera. Ten que ver a un, non? Espera, en castelán, cantas palabras teñen un mollón de sinónimos, non pasa nada. Sin embargo, se en galego se di a mesma palabra de tres maneiras, sempre che preguntan, é galego? Pois... A variante... Pois cada día, a que máis che guste? As tres son boas. Ora ben, cando unha lingua é lingua, sempre ten unha estándar, iso inevitable. Entón, unha estándar ten que soñar unha das tres, non pode ter tantas. Entón, aí temos que pensar que queremos facer. Que queremos que o galego portugués é a mesma lingua, eu escollería aquelas que son comuns. Por exemplo, meniña, pois meniña. Se queremos que sexan algo diferentes, eu escollería pícaro. Temos que decidir que queremos. A que queremos xogar? A unha cousa ou a outra? É que escoller. Eu penso que xogar a que son línguas diferentes é un suicidio. É moi pouco inteligente. Mas iso temos que decidir. Mas galegas son todas. Mas temos que escoller unha para que se ensinen as escolas e todo iso. Non pode haber 50.000. É que non o veixo... Non, máis, mira, ventá, xanela, fiestra, ventana. Cuatro, son demasiadas. A ver, sí. Iso, claro, iso non é interesante. O sea, falado está ben, pero ten que haber unha estándar. É como a Rartella Tijol, o nombre é a Rartella Tijol. É o mismo, o mismo.